E agora, pois, comeza o que realmente importa, non? Que é planificar o futuro da provincia de Pontevedra, que eso é a Hacienda Urbana, non? A nós temos no noso diagnóstico xa delimitado cales son os objetivos a cumplir, tamén cales son as accións, os proxectos e demais que vamos a implementar, e a partir de aí imos a traballar coa cidadanía e cos concellos para ter ao final unha folla de ruta clara, non? O sea, hai unhas ideas, hai uns objetivos, están no fondo de todas as decisións, inspiran todas as decisións que estamos tomando como goberno e que van en esta dirección. Entonces, isto é formalizalo, estendelo, darlle empuxe. É imprescindible que o corpo técnico da Deputación de Pontevedra pois participe activamente, porque vai a ser o que nos vai a permitir que de verdade surdan ideas. Sí que merece moito a pena planificar, pensar, adquirir coñecemento e que ese coñecemento permita pois seguir facendo avanzar a provincia, que é a nosa obriga, non? É a obriga do goberno, da parte política do goberno. Eu tamén creo, non, que da parte técnica, porque non deixamos de ser todas e todos servidores públicos. Non?